Ola, colegas. Bueno, aquí temos o que vos falaba na poda de inverno, a ver se vos acordades que falábamos de que estos invernos benignos que non acumulan horas de frío, pois despois non brota ben. Brotou na punta e con eso confórmase, pero non é o grave desto, non é que non vamos a ter cosecha, que non a vamos a ter, é que temos 1,20 m de rama e resulta que vai a brotar na punta que aumenta consumindo espacio sin facer produción. Entonces, isto radicalmente hai que facelo así, hai que ser drásticos e con isto vamos a provocar un lloro que vai emparejar a brotación, vai a facer unha brotación máis emparejada, porque aquí agora vai empezar a botar savia, entonces non, a presión vai ser regular. E deixámoslo así. Tiña un ramiño con botós florales e estaba moi ben, pero teno que ter todas, e aquí repítese, que o primeiro vai con moita forza. Entonces cortámoslo radicalmente, sin contemplación, deixamos vir os outros. Aquí temos outro, pero isto cando remonta o 30%, pois hai que consideralo. Se non, pois, bueno, podemos ir máis suaves, pero hai que facelo, non hai máis remedio. Bueno, aquí vamos a seguir cos mismos exemplos. Temos aquí esta que se dispara ao fin do mundo, quedan 3 ou 4 por aí, 1, 2, 3 rezagadas e as outras prácticamente dormindo. Eso non pode ser, eso hai que buscarlle solución, e a solución desgraciadamente é esa. Podemos facer isto, e é cortar, que chore e deixamos o ramiño ese, e xa está, para provocar o lloro e que se espabilen as outras, porque así vai máis despacio, e ademais é moi importante porque iso retarda a brotación e ao mellor sálvase dunha helada tardía que pode estropear todo.